Bos días a todos. Doulles conta do resultado da conferencia de presidentes, a 13ª, que acabamos de celebrar fai uns minutos. Quero salientar, en primeiro lugar, que hoxe Galicia asistiu a esta reunión cunha mellor situación sanitaria da que tiñamos aquel 14 de marzo, cando o Goberno central dictou o estado de alarma para o conxunto da nación. Desde aquel 14 de marzo pola noite, como tantos outros lugares de España e do mundo, e maila que hoxe, como digo, os datos que revelan aquí unha mellor situación que naquela data, o certo é verdade que os galegos sufrimos moitísimo. Por riba de todo, as familias dos 618 falecidos. Tamén os miles de infectados por coronavirus que estiveron hospitalizados ou estuveron sendo, aínda hoxe algúns, atendidos nos domicilios. E, en xeral, todos os que viron, e en moitos casos siguen vendo, alterados os seus proxectos de vida que tiñan antes de que comenzara a pandemia. Sufrimos, pero soubemos responder ao desafío. Soubemos facelo con responsabilidade. Cunha responsabilidade da que podemos sentirnos orgullosos, porque esa responsabilidade, dende aquel 13 de marzo onde a Xunta dictou o estado de alerta sanitaria, cando despois, o 14 pola noite, o Goberno central dictou o estado de alarma, con esa responsabilidade durante todos estes meses, somos quen hoxe de dicir que, a pesar de que aínda queda tempo ata o 21 de xuño, data concretada polo Goberno, para recuperar a normalidade, o certo e verdade é que, a pesar de todo isto, hoxe temos menos impacto sanitario do que tiñamos cando se declarou a pandemia. Efectivamente, o 14 de marzo había 31 hospitalizados e hoxe hai 22. O 14 de marzo había 7 persoas xa nas unidades de cuidados intensivos e hoxe hai unha. Por tanto, dentro dos hospitais, hoxe hai menos persoas hospitalizadas cunha menor gravidade que cando se declarou o estado de alarma. E fora deles, fora dos hospitais, estamos vendo como se reduce de forma continuada a porcentaxe de novos contaxios por 100.000 habitantes. Según os datos publicados polo Ministerio de Sanidade, que suman os datos que facilitamos todas as comunidades autónomas, a Galicia é, hoxe por hoxe, a comunidade autónoma coa menor taxa de novos contaxios de España nos últimos 7 días. En Galicia, hoxe hai o 0,26 de casos contaxiados por cada 100.000 habitantes, a media de España supera 4, o 4,18. Efectivamente, estamos nunha situación mellor que o resto de España nos últimos 7 días e seguimos sendo con Canarias a comunidade autónoma que durante todo este período foi a comunidade autónoma con menor taxa de mortalidade por número de contaxiados de España. Vamos a seguir traballando e, de feito, tan só o 0,21% das camas de UCI unha persona supón patoloxía COVID, e só o 0,30% do total de camas en Galicia supón a patoloxía COVID, 22 persoas. Todos os indicadores, pois, sinalan que a evolución está sendo positiva e, grazas a iso, a partir de mañá, os galegos imos dar un paso cara adiante de entrar na última fase que o Goberno sinalou durante todo estas semanas longas, meses xa, de estado de alarma. Avanzar é unha excelente noticia. Significa que Galicia sigue progresando na reapertura que coñecimos ata o 14 de marzo, pero teñamos presente que, a medida que vamos abrindo, e abrindo con intensidade, e abrindo ao 100% en moitos casos, estamos asumindo o maior risco dende o inicio da pandemia. Estamos asumindo a posibilidade de volver cara atrás. E por iso reitero na solicitude de redobrar a responsabilidade
é de redobrar as cautelas. Sigamos cumplindo as normas de prevención sen relaxación de ningún tipo. Mentras a vacina, no ámbito científico internacional, non estea dispoñible para todos e cada un dos galegos, non hai máis medicina que a distancia física, a hixiene continuada das mans e o uso de máscara no caso de que non se poda manter a distancia física. É imprescindible, pois, non desandar o camiño andado, porque nin social nin económicamente resistiríamos volver á situación da que estamos saindo. Por suposto, eu sigo pensando, e así o volvín a transmitir hoxe, que a prevención en toda España é o fundamental para que a nación funcione, para que a economía de España funcione e para que tamén os turistas internacionais, os inversores estranxeiros podan volver a confiar nesta España segura. E por iso, do mesmo xeito que a Comunidade Autónoma Galega xa leva semanas coa aprobación de un plan de rebrote, que é o que temos que facer en atención primaria, que é o que temos que facer nos domicilios, que é o que temos que facer nos servizos de urxencia hospitalario, que é o que temos que facer, en definitiva, na capacidade de rastrear o virus. Necesitamos un plan nacional que concrete as medidas en toda España ante rebrotes en un municipio, nunha provincia, nunha comunidade autónoma ou en varias. Necesitamos sabelo con concreción, medilo de forma sistemática, coordinada e homoxénea en todos os lugares de España. Temos que saber cando se considera que hai un rebrote no país, co mesmo criterio en todo o país. Se o rebrote se produce a partir de X persoas novas contaxiadas por 100.000 habitantes, se o rebrote se produce non con X, senón con X menos Y, se o rebrote supón nunha comunidade autónoma que queda pechada automáticamente o resto das comunidades autónomas, se o rebrote supón que podamos pechar un único municipio ou un único barrio na cidade ou, pola contra, a provincia, en definitiva, e trasladei ao presidente do Goberno, por segunda vez, que creo que é bo que en España exista só un plan nacional de rebrote con independencia de como modulamos as competencias de cada administración pública, pero, polo menos, acreditar que a homoxeneidade na medida é unha homoxeneidade que nos va a procurar recuperar o noso prestixio internacional e que nos va a posibilitar recuperar a seguridade que sempre tivemos no Sistema Nacional de Saúde. Por tanto, de momento, quero dicirlles que estamos nunha situación na que é necesario facer un plan nacional de rebrote e, do mesmo xeito, é necesario concretar cal é o papel dos presidentes autonómicos a partires do próximo luns, é dicir, de mañá, e das próximas semanas. Está previsto que se aprobe un Real Decreto por parte do Goberno que nos anuncian o próximo martes. Por tanto, aínda persisten moitas incógnitas das competencias dos presidentes autonómicos en relación coa competencia do Goberno central. Pedimos aclaracións de como se fará dende o punto de vista normativo e tamén operativo ese traspaso de competencias, con que instrumentos imos contar as comunidades e cal vai a ser o canle de colaboración co Goberno. En definitiva, queremos facer e executar as nosas competencias sen ninguna dúbida, pero facelo con certezas, considerando, ademais, que España todavía, hoxe, está nunha situación de alarma ata o día 21 de xuño. A Xunta de Galicia e eu, como presidente, quero responsabilizarme da xestión dende o primeiro instante, é dicir, dende mañá. Queremos, polo tanto, facer o que nos corresponde, facendo achegas as propostas e os asuntos que todavía están en sede do Goberno Central. Fixémolo cando se nos dixo, fixémolo cando estuvemos sometidos ao mando único, fixémolo en todos os momentos e queremos seguir facendo agora. Responsabilizándonos e asumindo as nosas responsabilidades, pero tamén con responsabilidade queremos coñecer exactamente
Que responsabilidade temos de forma autónoma? Que responsabilidade temos para propoñer o Goberno central? Se esas propostas dos presidentes autonómicos automáticamente se autorizan ou, pola contra, van a ser avaliadas e analizadas previamente e serán autorizadas ou non polo Goberno central? En definitiva, ten que quedar claro cales son as competencias de cada quen. E eu espero e desexo que así sexa e así varios presidentes e o trasladamos ao presidente do Goberno. Todos queremos que de forma meridiana quede claro cales son as competencias de cada quen, porque os ciudadanos o merecen, as empresas o necesitan e, por suposto, toda a sociedade merece coñecela. A confusión de normativas apresuradas ou a decisión de anunciar medidas que despois foron desactivadas entendemos que non pode volver a repetirse. Entramos no estado de alarma con certa improvisación e con certa confusión e é bo saír con certezas e con seguridade. Por tanto, esperamos que o Goberno aclare todo este tipo de cuestións, rematar o traballo que, por suposto, xa temos iniciado dende a Xunta, comunicalo con antelación aos galegos para poder facer o noso laboura con responsabilidade e comenzar a andar o camiño para completar a reapertura de Galicia en todos os ámbitos. O que sí resolvemos definitivamente é a restricción de mobilidade dentro da comunidade autónoma galega. E, por fin, podemos anunciar que dende esta noite ás 00 horas, é dicir, en canto comece o primeiro minuto de mañá luns, os galegos recuperaremos a liberdade de movimentos en todos os municipios, en todas as cidades, en todas as provincias, en todo o noso ámbito territorial. A partir de mañá, pois, está autorizado o libre tránsito, sin ningún tipo de dificultade, en toda Galicia. Dende o primeiro momento, como saben, nos pedimos que a unidade territorial a efectos da pandemia fora a comunidade autónoma. Por fin, dende mañá, conseguímolo, e por iso entendo que é posible, posto que todas están nunha situación e nunha evolución epidemiolóxica similar, digo todas as provincias, que podamos movernos con tranquilidade, con seguridade. Creemos, ademais, que é o máis responsable abrir primeiro a mobilidade dentro de Galicia e despois valorar se abrimos as mobilidade de Galicia hacia outras comunidades autónomas. Por suposto, pensamos que é favorable dende o punto de vista económico, dende o punto de vista social, imprescindible, diría eu, dende o punto de vista familiar. Hai nais e pais que agardan ver os seus fillos desde fai meses. Hai rapaces en centros de menores que non puideron recibir ningunha visita dende fai meses. Estudantes que precisan recoller as súas cousas nos lugares onde pasaron o curso universitario, o curso escolar. Posibilidades de descanso e asueto a aquelas persoas que podan ter unha segunda residencia, unha casa na aldea ou en outro lugar dunha provincia distinta onde residen. Unha parte da normalidade que non tivemos nesta temporada vai se recuperar a partir de mañá coa libre mobilidade das provincias galegas que celebramos. Poder reencontrarnos e poder volver outra vez a Galicia enteira, a Galicia cidade única de 2.700.000 habitantes, foi unha proposta firme, continuada, reforzada, dialogada e motivada por parte de Galicia. E por iso non podo máis que agradecer que o Goberno central accedera a esta proposta da Comunidade Autónoma Galega, así como proposta tamén compartida pola maioría dos presidentes autonómicos pluriprovinciais. Recuperada a mobilidade interna, é necesario tamén pensar xa nos pasos fronteirizos con Portugal e na nosa relación con Asturias, dado que tamén o Principado está en fase 3, igual que Galicia. Lamentablemente, aínda non con Castela e León, porque aínda están en fase 2. Dos 27 pasos fronterizos entre Galicia e Norte de Portugal só están abertos con carácter ordinario 2, Tui Valença e Chaves Verín. Necesitamos, puntualmente, tamén está aberto o paso de Calvos de Randín, pero isto non podemos seguir así. E non podemos seguir así porque estamos
mutilando a economía de moitísimos lugares entre o norte de Portugal e Galicia. Así o pactamos co presidente da Comisión de Coordinación do Norte de Portugal. Así vamos a ter unha reunión o día 22 de xuño para seguir falando desto. E o certo, verdad, é que hoxe volvín a solicitar ao presidente expresamente a apertura para mercadorías e para persoas como mínimo 2 pasos entre Tomiño e Vilanova da Cerveira, entre Salvaterra e Monsao, entre Arbo e Melgaso e a Ponte Internacional Ponte Barxas São Gregorio. Creo que é de xustiza conseguir de forma inmediata esta apertura, polo menos para mercadorías e traballadores, porque senón aínda seguiremos durante 15 días, incluso temos escoitado ata 1 de xullo cunhas enormes dificultades na economía e no ámbito social entre Galicia e o norte de Portugal, é dicir, na eurorrexión máis antiga de Europa. No caso de Asturias, terei unha conversa, espero que ao finalizar a rolda de prensa co presidente de Asturias, senón ao longo da tarde, para avaliar que podemos facer no paso na ponte en Ribadeo sobre a ría. Esperemos que nos próximos días podamos concretar a relación de veciñanza entre Asturias e Galicia. Tamén trasladei á ministra de Administracións Públicas a necesidade de abrir algún aeroporto de Galicia ao ámbito internacional. Unha vez que o Goberno decide abrir Santander ou Bilbao, non compartimos que se abran aeroportos inferiores no que se refire a tráfico internacional ou iguales a aeroportos de Galicia. E, por tanto, pedimos que nesta semana se reabra o tráfico internacional como mínimo un aeroporto na comunidade autónoma. O segundo gran asunto se refire á reactivación económica. Como saben, aprobamos o Plan de Reactivación Económica da Xunta de Galicia con máis de 1.700 millóns de euros de diñeiro público e cunha mobilización total de algo máis de 3.000 millóns de euros. Nese plan de reactivación económica, o primeiro que decidimos foi vacacións fiscais de todos os impostos autonómicos ata 1 de novembro. Nos parece, sendo coherentes con nosas propias propostas, que isto debería de ser tamén plantexado unha relaxación tributaria e fiscal do Goberno de España para reactivar a economía de forma inmediata. A este efecto, valoramos, lle trasladei 3 cuestións no ámbito económico. Na primeira, na industria. Non podemos perder postos de traballo nas industrias que son viables económicamente. E non podemos perder postos de traballo por decisións políticas que fan inviable as industrias que económicamente son viables. Referime de forma expresa, como non pode ser de outro xeito, a Alcoa. E vaya dende aquí o meu compromiso con todos os traballadores de Alcoa, vaya dende aquí o meu compromiso coa Mariña Lucense e o meu compromiso coa provincia de Lugo. Trasladei ao presidente do Goberno, diante dos ministros que o acompañaban e diante de todos os colegas presidentes de comunidades autónomas, que Alcoa é a Lugo, o que Citroën é a Vigo, ou Inditex é a Galicia. E, por tanto, se Alcoa veu funcionando durante todos estes anos, non ten ningún sentido que nesta situación de pandemia económica pechemos unha industria por non ter unha política enerxética competitiva. Do mesmo xeito, solicitei ao presidente que non se pechen as industrias en zonas marítimo-terrestres, especialmente as conserveiras, os frigoríficos, as depuradoras e ENCE. Sería un grave erro histórico que Galicia prescindira de ser a primeira rexión europea en conserva, a primeira potencia forestal de España e que tamén perdera o aluminio primario, única empresa, única fábrica de aluminio primario de España. Tamén, con outros colegas presidentes, tamén falamos do sector da automoción e é necesario un plan de reactivación do sector da automoción porque entendemos que España, segunda nación de maior produción de vehículos de motor automóviles de Europa, despois de Alemanha, ten que ter planes de reactivación do sector iguales ou similares proporcionalmente a Alemania e a Francia.
Por iso a mesa de automoción do sector é unha mesa onde estamos 7 comunidades autónomas e onde vamos a seguir traballando a proposta da Consellería de Economía, Industria e Emprego. Estas son as políticas económicas. Primeira cuestión, manter a industria de Galicia, que boa parte, no caso do aluminio e no forestal, é a primeira industria desos sectores de España. Na segunda, refire ás políticas fiscais. Efectivamente, mañá colgaremos a proposta do Comité de Expertos Económicos, académicos, de empresa, directivos, de entidades que estuvemos elaborando durante todas estas semanas unha proposta de comité de expertos para reactivar a economía. E aí se concretan unha serie de medidas fiscais que trasladei ao presidente ao goberno. A primeira é recuperar a liberdade de amortización para investimentos. A segunda é exención por reinvestimento de beneficios extraordinarios. A terceira, a supresión da limitación á compensación de bases impoñibles negativas. E a cuarta, a reducción de tributación indirecta que grava prestacións en servicios como a hostalería. Como digo, son medidas encamiñadas a reactivar o consumo, son medidas encamiñadas a que as empresas volvan a confiar no investimento, son medidas encamiñadas a recuperar o emprego e, en definitiva, lonxe de baixar a recaudación fiscal, o que van a conseguir é incrementar a recaudación fiscal porque se mantería o emprego e se reactivaría o consumo. A terceira cuestión que trasladei no ámbito económico se refire, lóxicamente, ao turismo. Estamos preocupados polo sector turístico, é 11% do Produto Interior Bruto de Galicia, e moi concretamente por a decisión de Alemanha e de Portugal. Alemanha representa o 10% do total de visitantes internacionais de Galicia. É o segundo país máis importante no ámbito do Camiño de Santiago despois de Italia. O feito de que Alemania considere que España é un dos países últimos no que vai a autorizar o traslado de alemáns fora do país nos preocupa. Do mesmo xeito que Portugal. Creo que hai que ser moi serios nas relacións internacionais. Non se pode xerar confusión, como se xerou esta semana, dicindo unha cousa por parte de unha ministra do Goberno de España e posteriormente sendo rexeitada polo Goberno portugués. Debemos posicionarnos, sin dúbida, a Galicia como que é un destino seguro, un destino sanitariamente seguro e potente. Si somos a comunidade autónoma nos últimos 7 días con menor taxa de novos contagios, é evidente que somos un seguro potente, un destino sanitario potente. Por tanto, trasladei esa necesidade de recuperar en Galicia e en total en España esa presenza de seguridade sanitaria e espero desexo que entre todos a vayamos construindo. En no ámbito do turismo plantexei unha baixada do IBE, do Imposto de Valor Engadido para o sector este ano e o ano seguinte. Durante o ano 20 e ata 31 de decembro do ano 21. Plantexei baixar o IBE nos servicios de hostelería, nos balnearios e na restauración do 10% actual, o 4%, ata o 31 de decembro do ano 21. Estou convencido que isto non vai a disminuir a recaudación fiscal, senón que vai a incrementar. Si baixamos os prezos, se incrementará o consumo. Nun momento onde o sector hotelero, o sector da restauración está nunha situación inédita, con enormes dificultades para manter moitísimos hotéis, moitísimos restaurantes, moitísimos bares, moitísimas cafeterías e con posibilidade de perder miles de empregos, é necesario facer unha cuestión excepcional de aposta por este sector, como é unha rebaixa do imposto de valor engadido do 10% ou 4% ata o 31 de decembro do ano 2021. E, por último, hai unha serie de cuestións que todos os presidentes coincidimos na imperiosa necesidade de ter un protocolo único para reabrir o curso escolar en setembro. É imprescindible pechalo en xuño. E é imprescindible facelo do mesmo xeito en toda España. O principio de igualdade, para non afectar o abandono escolar, é inspirador na obriga de que todos os presidentes autonómicos teñamos a mesma partitura a efectos de abrir o curso educativo. Espero e desexo que, por fin, o Goberno central traballemos xuntos con el, o presidente se comprometeu,
E espero que a conferencia sectorial que vai a ter lugar dos conselleiros de Educación e da ministra de Educación o próximo xoves avance neste plantexamento. Tamén nos repartos de 16.000 millóns de euros. Se acaba de modificar, desaparece todo o diñeiro que iba destinado a políticas sociais, se aparece por primeira vez diñeiro destinado á educación. O que pedimos é simplemente que o que corresponde a cada comunidade autónoma, que cada comunidade autónoma poda ter posibilidad de executalo de forma autónoma, xa sexa en educación, en sanidade, en servicios sociais. Nos parece fundamental. Nos parece fundamental, dado que é un fondo incondicionado, que a xestión do mesmo tamén sexa incondicionada no ámbito dos servizos públicos. Dado que tiñamos compromisos nos ámbitos sociais, de políticas sociais que agora non van a ter financiación, o lóxico é que podamos reestructurar o diñeiro que ven a Galicia para a sanidade, educación e servizos sociais na medida das nosas propias prioridades e de gasto real que tivemos durante a pandemia. E, dende logo, nas políticas sociais, nas residencias da terceira edad e nas residencias de discapacidade, contratamos 1.100 personas dende o mes de marzo-abril, que, como comprenderán, ten que ter algún ingreso a comunidade autónoma para poder financiar esas nóminas. Por último, reiterei tamén o compromiso de Galicia coa renta co ingreso mínimo vital. Queremos xestionala como viñemos xestionando nos últimos 29 anos. E a tal efecto, igual que outros presidentes autonómicos, plantexamos a necesidade de ter as mesmas competencias que xa teñen Euskadi e Navarra, que van a xestionar esta renda dende o principio. E, por último, tamén plantexamos instrucións para que os concellos podan celebrar eventos festivos, que estas instrucións que aparecen nas distintas fases se aclaren, porque hai algunhas dúbidas sobre algúns eventos festivos que se podan realizar na fase 3 e tamén despois de finalizar a fase 3 o 21 de xuño e que vai a ser regulado polo Consello de Ministros do próximo martes mediante un Real Decreto. No último asunto que propuxen o presidente do Goberno foi facer xustiza coas persoas e cos colectivos que máis traballaron durante a pandemia, personal sanitario e persoal de servizos sociais. E plantexei formalmente ao presidente do Goberno que autoriza as comunidades autónomas a sacar ofertas públicas de emprego sin o límite da taxa de reposición. Por tanto, o que lle pedín, en definitiva, é que nos deixe sacar todas as vacantes que temos no ámbito sanitario e no ámbito dos servizos sociais na oferta pública de emprego do ano 20 e, se non fora suficiente, na oferta pública de emprego do ano 21. Isto é unha proposta de Galicia dende fai meses, de momento non foi escoitada polo Goberno Central. Eu espero que o Goberno Central delibere sobre unha cuestión que afecta só ás comunidades autónomas, que non supón incremento de gasto, dado que temos a esas persoas contratadas de forma temporal, con prórrogas de contratos temporais, con unha temporalidade que nós non queremos e que se nos deixe convocar como plazas fixas ao personal que traballa na sanidade e nos servizos sociais. Sería, creo, que un bo broche para agradecerlle tanto o que fixeron por todos. Remato, vamos a seguir traballando na reactivación que comeza mañá, agora xa con moitísimas máis competencias por parte da Xunta de Galicia, competencias que queremos exercer con rigor, sendo conscientes de que o Goberno Central dicta un estado de alarma e que as competencias das comunidades autónomas están constreñidas todavía por ese estado. Non cambia o que seguiremos traballando con rigor, con prudencia e coordinados. Non cambia en absoluto o feito de que a Xunta de Galicia por fin recupere competencias que viña pedindo, que non a fagamos con estrictas normas de alerta sanitaria. Porque todavía, insisto, o virus está circulando e moito máis o teremos cando abramos definitivamente a miles e miles e miles de persoas que van a visitar Galicia no próximo mes de xullo, agosto e setembro. Por tanto, digamos que agora vamos a xestionar nun momento de extraordinaria dificultade, dado que se acabou o confinamento, e agora vamos a xestionar sin rede, é dicir, sin confinamentos, sin restriccións de mobilidade,
Temos que ir vendo como armonizamos a pandemia coa responsabilidade de todos. Por iso vamos a seguir traballando e vou a seguir insistindo en que sexamos sendo responsables, sigamos sendo responsables para seguir avanzando, como avanzamos a toda agora. Mais nada e moitísimas grazas. Se hai unha pregunta a algún medio de comunicación, quedo a disposición. Sí, boas tardes. Na Televisión de Galicia queríamos preguntarlle cal é a súa mensaxe ás 25.000 persoas que, segundo os organizadores, acaban de participar en Viveiro nunha manifestación contra o anuncio de peche de Alcoa. E tamén coñecer a súa opinión sobre os criterios de reparto dos fondos que anuncia o Goberno Central para as autonomías e se coñece a contía exacta que lle corresponde á autonomía de Galicia. Mire, é a segunda conferencia de presidentes na que teño ocasión de falar co presidente, dado que está tamén a vicepresidenta cuarta, que é a responsable da política enerxética do Goberno de España, poder trasladarlle que non podemos seguir perdendo máis tempo con os empregos de Alcoa. Que levamos 1 ano e medio mareando a perdiz co prezo da enerxía para esta industria hiperelectrointensiva, que é a industria que máis electricidade consume de España e que é absolutamente imprescindible pechar, non nos próximos meses, senón nas próximas semanas, un prezo da luz que faga compatible a produción de aluminio primario de España. E, por tanto, non podo máis que solidarizarme con eles e dicir que eu non vou abandonar os traballadores de Alcoa, non o fixen en 11 anos, con 3 gobernos diferentes, co goberno do señor Zapatero, co goberno do señor Rajoy e agora co goberno do señor Sánchez, e Alcoa é para Lugo o que Citroën é para Vigo ou Inditex é para toda Galicia. Por tanto, son consciente da situación na que se está vivindo e eu espero, dende logo, que o goberno non siga adiando unha solución para unha industria que o único que pide é manter os prezos da enerxía que tiña ata que chegou o goberno no ano 2018. Nada máis. Statu quo. Non se pide nada novo. Se pide simplemente manter o que había. E eu espero, insisto, porque Galicia non pode asumir en ningún caso o peche da única fábrica de aluminio primario de España e insisto, unha fábrica estratégica para a economía non só da Mariña, que tamén, non só de Lugo, que tamén, senón eu engadiría de Galicia e de España. En relación coa fórmula de repartos de 16.000 millóns de euros, lle trasladei ao presidente que nós non compartimos esa fórmula, porque se penaliza as comunidades autónomas que sanitariamente foron que xestionaron mellor a pandemia. Por qué? Pois porque só se financia as persoas ingresadas nas camas hospitalarias e nas UCIs e queda sin financiamento as máis de 3.500 persoas que diariamente atendíamos a través de telemedicina nas casas, persoas contagiadas con COVID, e queda sin financiamento as 350 camas das residencias integradas medicalizadas que tuvemos os maiores ata que foron dando negativo e, por tanto, foron superando o virus. Pois ben, todo o que fixemos fora dos hospitais non ten ningún incremento ni ningunha repercusión económica. Só se financia o que pasou dentro dos hospitais. É como cando se lle dice a un hospital que toda a cirurxía sin ingreso non se financia e só se financia a cirurxía con ingreso. Isto non ten, insisto, desde o punto de vista sanitario, ningún sentido. É certo que nos últimos días parece que mellorou un pouco o financiamento porque hai algunhas cousas que se están tendo en conta das propostas por Galicia, pero neste momento Galicia está moi alonxada da porcentaxe que lle corresponde por población protexida do que dos 16.000 millóns a repartir en España. Vamos a ver como quedamos, pero de momento estamos mal, un pouco menos mal que fai unhas semanas, é certo, pero seguimos sin a proporcionalidade que nos corresponde por población protexida nos 16.000 millóns que se van a repartir entre as comunidades autónomas. La región se refiere al decreto con las medidas que condicionan al país más allá del 21 de junio y pregunta si existe el compromiso del Gobierno central de permitir que las comunidades hagan aportaciones a ese decreto y quiere saber cuál es su opinión respecto a lo que ya conocen. Por otra parte, sobre las próximas elecciones, dice que residentes en el exterior han denunciado sus problemas para votar
y pregunta si más allá de ampliación de plazos se podría habilitar algún tipo de medida para facilitar el derecho a voto. Onte estuvemos estudiando o decreto que vai aprobar o Goberno o próximo martes e fixemos alegacións por escrito. Veremos a ver se teñen en conta ou non se teñen en conta, pero o certo verdade é que fixemos unha serie de alegacións porque hai unha serie de incertidumes xurídicas e de ausencia de regulación de algunhas dúbidas de interpretación. Queremos saber cal é o papel das comunidades autónomas nesta fase. Queremos saber se un presidente autonómico pode ou non pode tomar decisións sin pedir autorización ao Goberno de España ou, pola contra, só pode tomar decisións, pero sometida a autorización do Goberno de España. E non é un tema menor, é un tema fundamental. Por exemplo, dende o principio se nos dixo que os presidentes autonómicos podíamos decidir a mobilidade dentro da nosa comunidade autónoma a partir da fase 3. Sin embargo, o Goberno cambiou de criterio e non podemos máis que solicitala e corresponde ao Goberno autorizala. Bueno, sendo así, o venres pasado por escrito, o Conselleiro de Sanidade firmou unha solicitude formal para que a partir de mañá haxa mobilidade nas 4 provincias. E o Boletín Oficial do Estado onte publica a autorización á Comunidade Autónoma Galega para a mobilidade entre as 4 provincias. Insisto, non é o mesmo asumir responsabilidades directas que asumir responsabilidades de proposta. E non é o mesmo valorar que comunidades autónomas se poden mover entre sí unha vez que finaliza o estado de alarma para España. Se o estado de alarma para o conxunto de España finaliza o 21 de marzo e hai comunidades autónomas que o 21 de marzo aínda están en fase 2, esas comunidades autónomas fora xa do estado de alarma poden os seus ciudadanos, os seus habitantes vir ás comunidades autónomas que superamos a pandemia desde o punto de vista do Ministerio de Sanidade? Se o estado de alarma non existe no país, automáticamente non hai ningunha restricción de mobilidade e pode haber comunidades autónomas que estén todavía en fase de pandemia que impida a mobilidade total. En fin, todo este tipo de cousas son cousas bastante plantexables e bastante lóxicas. Por tanto, volvemos á proposta inicial. O estado de alarma é unha situación, un instrumento xurídico que non é o axeitado para xestionar unha pandemia. Porque se Castela e León siguen en fase 2 o 21 de xuño, se acaba o estado de alarma en España, por lo tanto non se restringe a mobilidade, poderían vir a Galicia ou Asturias ou outra comunidade que xa pasamos a fase 3. Bueno, este tipo de cuestións son cuestións que plantexamos por escrito e esperemos unha contestación. Sobre a capacidade de votar, os residentes ausentes evidentemente é unha preocupación. E, de feito, pedimos á Xunta Electoral Central que deixara en vigor aquelas peticións de voto que fixeran para as eleccións do 5 de abril. Non o voto, que non o poderon exercer, pero sí a petición de documentación, para que non volvan outra vez a ter que pedir, a ter que remitir ás cidades e dende esas cidades do exterior volver outra vez a través do correo ás urnas e que isto chegue en prazo. Bueno, lamentablemente non obtivemos resposta favorable e, por tanto, sí estamos preocupados de que países como Argentina, especialmente, Venezuela, por razóns crónicas xa, e Cuba, teñen dificultades para poder votar en prazo. Nos países de Europa parece que hai menos dificultades, por non decir ningunha, e eu espero que en Uruguai ou en outros países con menor carga viral de pandemia poidan exercer o voto con maior facilidade os galegos residentes ausentes. Cadena COPE, que saber se dá por aclarado a cuestión da mobilidade interprovincial e tamén se o presidente do Goberno respondeu á reivindicación de máis pasos fronteirizos con Portugal. Sí, está absolutamente aclarada a mobilidade, é absolutamente legal que a partir de esta noite calquera persona poda acudir dende Vigo a Coruña ou dende Lugo a Ourense. Non hai ningún problema de acudir dende Ferrol a Pontevedra. En definitiva, non hai ningún problema desde a 00 de este domingo a luns, a mobilidade completa. Digo, isto foi posible porque o venres pola tarde tomamos a decisión, o Conselleiro de Sanidade e eu, de solicitar expresamente por escrito xa, exercendo as competencias que me corresponden a partir de mañá,
anticipando esas competencias e asumindo a responsabilidade de solicitar de forma expresa a mobilidade a partir de mañá. Esa mobilidade tuvo que ser autorizada polo Ministerio de Sanidade e quedou publicada no Boletín Oficial de Estado de onte. Por tanto, nese Boletín Oficial do Estado se dice que Galicia, a unidade territorial, é a comunidade autónoma completa. Antes, a unidade territorial en Galicia eran 4, cada unha das provincias, agora é unha. Por tanto, hai seguridade legal e absoluta baixo a responsabilidade do presidente da Xunta de Galicia de mobilidade completa nos 313 concellos entre sí que conforman a comunidade autónoma. Sobre os pasos transfronterizos, a verdade é que non tivemos resposta. O presidente nos dixo que estaba traballando con Italia para buscar unha fórmula única entre todos os países da Unión Europea para posibilitar traslados entre as fronteiras. É certo que neste momento España ten unha situación igual que Italia, pois de menor seguridade no ámbito internacional, como consecuencia do impacto que tuvo a pandemia e dos datos de mortalidade dos dous países do sur de Europa. Temos que recuperar a seguridade e eu que podo asegurar é que en Galicia, neste momento hai unha seguridade que se compara con ventaxa con calquer lander alemán, con calquer rexión francesa ou que con calquer outro territorio da Unión Europea. Por tanto, para nós é fundamental. Esperemos, onte tamén yo trasladaba a ministra, esperemos que haxa polo menos unha autorización, non para abrir a fronteira transfronteriza, pero sí para permitir o paso de traballadores transfronterizos e de mercadorías nesos 4 puntos que acabo de engadir, ademais dos que xa están abertos Tui Valença e tamén Verín Chaves. Varias consultas de Europa Press, unha delas sobre mobilidade, preguntan se podería poñer a Xunta restriccións a esa mobilidade dentro da propia comunidade, se estudaría facelo. Por outra banda, no plan da Xunta ante rebrotes, se hai unha definición do que é un rebrote e que cifras deberían darse, e finalmente se estudiarán a posibilidade de que Galicia entre na nova normalidade antes de tempo. Esa é das preguntas que, lóxicamente, nos facemos todos porque entendemos que non é fácil de interpretar. O letrado xefe da asesoría xurídica estuvo traballando todo o día de onte, mantendo contactos cos distintos membros do goberno e no que me inclúo para saber exactamente como se interpreta tanto o Real Decreto que saliu publicado onte como o Real Decreto texto borrador que vai a ser aprobado o próximo martes. Por tanto, son cuestións que nos preocupan, porque se asumimos a responsabilidade, o lóxico é que nós podamos tomar as decisións. Sobre a mobilidade, eu entendo que o presidente autonómico sí pode e ten competencias plenas para adoptar criterios de peche en algún municipio ou en algún barrio ou en algunha cidade. Entendo que sí temos esa competencia. En todo caso, formulamos a consulta por escrito. E en relación co rebrote, é fundamental que o rebrote teña parámetros ordinarios e comunmente admitidos por toda España. Por qué? Porque o que vamos a regular no Consello de Ministros a partir do martes é cal é a característica que vai a ter a saúde pública no conxunto de España para todas as provincias e comunidades autónomas a partir do 21 de xuño. Sin embargo, non se concreta cales son as porcentaxes que se entenden e a que efectos se entendería rebrote. E por iso é moi importante concretalas. Si a porcentaxe de rebrote se deixa na comunidade autónoma, entón nós adoptaremos a decisión que corresponde e por iso presentamos un plan de rebrote avaliado polos médicos do Servicio Galego de Saúde e polo resto do personal. Por eso necesitamos, insisto, se o plan de rebrote será por cada comunidade autónoma ou estará sometido ao plan nacional. Cando teñamos claro esa cuestión, por suposto que explicaremos polo miúdo cal é o plan de rebrote que rixe na comunidade autónoma. Mentras eso non ocurra, non ten moito sentido que andemos aplicando normas que non sabemos se se poden aplicar na súa totalidade ou só parcialmente. Vinculado con esta cuestión, Faro de Vigo pregunta que medidas de seguridade propón nos aeroportos para evitar que a chegada de turistas xere un rebrote e se ten a Xunta un plan específico para esta cuestión. Lamentablemente, tanto a presidente de Baleares, o presidente de Canarias, eu mesmo levamos falando dos temas aeroportuarios, eles, como é natural, cun maior impacto na súa economía.
Nós pensamos que debería haber unha norma europea, un pasaporte COVID, que acreditase cal é a situación desde o punto de vista de COVID, dado que é unha enfermedade de declaración obligatoria, pois que acreditase as persoas que viaxan entre países cal é a súa situación no ámbito desa enfermedade. Se isto non fora posible, solicitamos test de doble banda capilares, rápidos, antes de embarcar nun avión. Test, lóxicamente, en orixe. E se isto non fora posible, tamén solicitamos test en destino, é dicir, cando chegan a Galicia, un test capilar de doble banda que dura aproximadamente entre 10 e 15 minutos, 18 minutos ás veces o resultado. Pero evidentemente hai que decir que a competencia exclusiva constitucional do control dos aeroportos é unha competencia do Goberno central. O presidente respostou a estes temas que se empezaría a facer un proxecto piloto no aeroporto de Mallorca, entendín nos próximos días, pero non podo concretar ese asunto. En todo caso, en Galicia, de momento, os aeroportos, o Goberno non autorizou abrir ningún dos aeroportos galegos a voos internacionais. E por iso solicitei á ministra de Administracións Públicas que esta semana quede claro que Galicia recupera voos internacionais do mesmo xeito que o recuperou xa a Cornixa Cantábrica no que se refire ao aeroporto de Santander e ao aeroporto de Bilbao. ABC pregunta que lle parece a apertura con restriccións en fase 3 de locais de ocio nocturno. Pois creo que necesita darlle unha volta a iso. Nós mañá vamos a reunir xa as consellerías máis afectadas, vamos a facer valoracións sobre esa cuestión. Non é un tema menor abrir espectáculos nocturnos xa cando están pechados os colexios. Nos parece que é unha decisión que debe ser cando menos meditada. E vamos a facer no ámbito, parece que das nosas competencias, algunha reflexión ao respecto. El diario.es vai pedir a saída de Galicia do estado de alarma como dixo que faría nesta semana? Cando se me aclare exactamente cales son as miñas competencias, cando se declare con exactitude que ocorre se unha comunidade autónoma sale do estado de alarma e outra comunidade autónoma que sigue en fase 2 pode viaxar polo feito que unha comunidade declare o estado de alarma, entón tomarei esa decisión. Isto foi plantexado polo presidente de Asturias, eu mesmo, polo presidente de Castela e León, polo presidente de Andalucía. Comprenderá que temos que saber exactamente que significa isto de sair do estado de alarma en relación con outras comunidades autónomas. Si o feito que unha comunidade autónoma sale dun estado de alarma significa que pode vir calquer cidadán de calquera comunidade autónoma con independencia da situación desa comunidade autónoma, pois, lóxicamente, eso debe ser valorado e analizado. Como o próximo martes haberá un real decreto que concrete, espero, a situación na que quedamos, a partir da semana que ven tomaremos a decisión que máis interese desde o punto de vista da seguridade dos cidadáns. O que está claro é que por fin conseguimos que Galicia poda ser unha unidade territorial única e que os galegos nos podamos comunicar entre sí e que deixe de estar rota a Galicia como a coñecíamos e que deixe de estar dividida en 4 como lamentablemente vimos sufrindo desde fai bastantes meses. Alerta Digital denuncia que Vox está utilizando personas de la sociedad civil para introducir el mensaje de que se perjudica al español en beneficio del gallego. Pregunta si es consciente de este mensaje. Y, por otra parte, en cuanto a la reactivación económica y turística, habla del Santuario de la Virgen de la Barca. Si cree que sería su apuesta como presidente de Galicia hacer una réplica o una obra nueva. Sobre esa cuestión, a verdade é que non teño antecedentes para poder pronunciarme, o digo honradamente. Me gustaría coñecer un pouco máis en que consiste a proposta, posteriormente avaliala coa Consellería de Cultura na Dirección Xeral de Patrimonio sobre ese asunto que, dende logo, descoñezo en que consiste a proposta alternativa. En relación co tema dos idiomas, isto é un clásico na comunidade autónoma,
Nós queremos no bilingüismo cordial, somos unha comunidade autónoma bilingüe, hablamos indistintamente castellano y gallego, y aquí la libertad lingüística es un derecho que el Gobierno no solamente mantiene, sino que ampara y protege. Por tanto, hablar un idioma u otro es una decisión de cada uno de los gallegos o de las gallegas que libremente vivimos en Galicia. La Voz de Galicia pide unha valoración sobre os resultados da enquisa de sondaxe que opón na posibilidade de acadar unha cuarta maioría absoluta. Pois certamente é unha enquisa que establece dende fai tempo, porque son enquisas que a Voz de Galicia fai e que publica con certa regularidade, e o único que podo decir é que outras enquisas que vin en outros dous xornais de Galicia pois son bastante coincidentes en canto a horquilla que dá aos partidos políticos e moi concretamente ao partido maioritario, que é o Partido Popular de Galicia. Sei perfectamente distinguir entre unha enquisa e unha xornada electoral e tamén sei perfectamente que a mellor forma de perder unhas eleccións é considerar que as enquisas favorables se convirten inevitablemente en resultados electorais. Por tanto, dende logo, nós vamos a traballar, non vamos a dar un solo balón por perdido e vamos a intentar trasladarlle aos galegos cal é a nosa oferta política e a nosa oferta de goberno para o 12 de xullo. Así creo que se deben de interpretar as enquisas, aínda que estas sexan tan favorables como a enquisa que publica a Voz de Galicia, máis outras dúas enquisas que publica, creo recordar, La Región e El Progreso. Retomando a cuestión de Alcoa 4 Televisión, di que a empresa xa lles manifestou aos traballadores a súa negativa ao diálogo. Pregunta que situación cree que lles espera na mesa de negociación do martes día 9. Miren, no lo sé. Vamos a ver exactamente en qué consiste la propuesta del Gobierno central en lo que a tarifa eléctrica se refiere. Volvemos a reiterar, a nosotros lo que nos preocupa es la tarifa eléctrica para producir aluminio primario, ya sea con esta empresa o con otra. Pero no hay ninguna posibilidad de que ninguna empresa produzca aluminio primario en España si la tarifa de la electricidad está como estuvo en los últimos año y medio en España. Por tanto, lo primero es saber si el Gobierno quiere o no que haya una fábrica de aluminio primario en España. Si el Gobierno, como los gobiernos anteriores, apuestan por la producción de aluminio primario en España, el conflicto automáticamente queda disminuido a si esta empresa le interesa seguir produciendo aluminio primario y no. Porque si hay una tarifa eléctrica competitiva, habrá empresas que produzcan aluminio primario en San Cibrao, Lugo, Galicia. Por tanto, no perdamos de vista que lo que aquí se está discutiendo, en primer término, es si se puede producir o no, y si el coste de la energía posibilita que se produzca aluminio primario en España. Si el coste de la energía lo posibilita, yo me quedaré absolutamente tranquilo. Y estoy convencido que esta empresa o la que venga mantendrá los puestos de trabajo y mantendremos nuestra capacidad industrial instalada desde hace décadas en la Mariña Lucense, en la provincia de Lugo. Ese es el quid de la cuestión. No confundamos las cuestiones secundarias con la principal. La principal es el coste energético. Si hay un coste energético competitivo, habrá trabajo. Si no lo hay, ni esta empresa ni ninguna otra lo va a poder mantener. No hay más preguntas. Muy bien, pues muchísimas gracias a todos.